10, 11 grados, e aunque levamos traxes secos e ahora vamos preparados de outra maneira, e cando levas 2 horiñas ou 3 na agua, pois cala. Empezas a notar o frío e a ter incomodidades. Dedícome á arte da navalla mediante o sistema de mergullo. Levamos un equipo de suministro desde superficie, que é o que nos manda a normativa. Buceamos entre 8, 10, 11, hasta os 12 metros e recolectamos unha a unha coa man. Produto que se colle a man un a un, seleccionado, é máis selectivo, sin duda que é máis selectivo. Noso produto está completamente limpio. Se alguén un día que come navallas lle encontra areas, esa navalla nunca é collida por medio de mergullo. Sería de outro tipo de rastro, será de jancha, será do que queiras, pero se se colle manualmente e buceando, nunca ten areas. E de moi boa calidad porque, a ver, as aguas das nosas rías son unhas aguas excepcionales po marisco, por os nutrientes que aporta a propia ría, a propia configuración que temos, entendes? Eso está en moi bos fondos, a calidad da agua é moi boa. Despois se depositamos as navallas na lonja, alí escollémolas e clasificámolas un pouquiño. Meu bisabuelo foi mariñeiro, meu abuelo era mariñeiro, meu pai foi mariñeiro, todos sempre relacionados aquí coa baixura. Aunque eu estudiei pa altura, fun uns anos, pero ao final volvín ás miñas raíces, no? O noso traballo, a ver, cada día é diferente, cada día estate enseñando ese traballo, polo entorno no que estamos, estas Rías Baixas, que isto é unha preciosidade, xa se mira. Isto sería a miña vida. E se volvera a nacer, volvería a facer.